É un placer estar aquí, ainda que nestes últimos meses. Sí. Bom, é un placer estar aquí, tal vez non mostre tanta ilusión como debía. Magnífico señor reitor, caro, santísimo, querido Valentín, de la nosa compañía, nosa intimidade, o tratamento de magnífico reitor non o vou facer en sentido protocolar, senón literal, e vou meter no tratamento que non corresponde o meu decano e camarada e o meu vicerreitor que aliñan tamén nesta proposta que veño sentindo nestes meses que tampouco ten unha unanimidade e continua sendo algo incomodante, porque Carballo Calero é unha cátedra que creo que é mínimo ten certa impugnación mesmo do galeguismo oficial que se declara tan herdeiro dele. Mas vou, para non serme de campo, ler un texto. Non vou contar os méritos e o percurso de Carballo Calero, pois temos padriño de luxo para tal, o profesor Martín Montero Santalla, que a seguir fará un rápido esbozo da súa personalidade de vida. Mas non quero privarme de máis algo dicer sobre o xigante e o seu pecado, que determina o esplendor e o desafío que se abre para unha cátedra que debe ser coherente con tanto talento, escrita e servizo honesto e democrático. Ninguén igual, ninguén, por tanto, tan injustamente afastado, preterido, apagado, cuando o autoritarismo supostamente tiña acabado. O pecado de Carballo foi a coherencia, lealdade, conformidade ao galeguismo e a unha universidade que se pretendeu ser o galega. Foi traballar, actualizar e aplicar en versión compatible a ese mundo que leva na cabeza instalado no mesmo sistema operativo, lingua, a variedade de fala que estou agora usando. A proposta carballosa segue aí, e a IA se lle deu a razón con todas as tecnologías agora. O galego vive no galego portugués e morre como o galego castellano. A escolla última é a das esferas do poder sumisas ao tardofranquismo, aínda campante, que rumará na lógica da extinción deste vínculo molesto. E isto non é só desa parte. Plantar el eucalipto rápido. Mas esta cátedra aposta por un futuro que, se houber, ten que ter Carballos. Ten que ser Carballos. Niso vamos investir ao revitalizar a obra e aplicar pensamento e propostas de Don Ricardo. Plantar Carballo. Pedirei solemnemente ao noso decano que nos deixe plantar, espero que non teña ningún atentado al perdoado. Ese pequeno Carballo que naceu espontáneamente en el año de... Plantar Carballo con honestidade democrática. Se nos deixan, porque xa teño sentido que isto non é un desafío difícil. Há máis de 30 anos que Elvira Soto observou a homenaxe e congreso da Galle en Vigo, nun depoimento que a propia autora cualificaba de viaxe emocionada pola escrita limpa e sensible de Don Ricardo, como o caso de Carballo Calero, tería paralelos con prácticas políticas antiquísimas no verso do democratismo. Ao tempo que, 26 séculos atrás, cando en Atenas se inventa este sistema aparentemente óptimo e aínda vigorante, inventan a punición do ostracismo. Unha institución que, como rito ancestral de fármacos, regrava o afastamento do grupo, dos talentos que se tivesen elevado excesivamente sobre a media, pois supuñan perigo para a estabilidade da orde social. Bom, é como se na sala de aula mandamos o máis expertiño para fora, porque nos deixan evidencia e, unha estrategia didáctica extraña de pôr os parvos a dirixir a sala de aula. Carballo apontou máis alto e mellor do que ninguén e sustentou o arco con pulso firme, paciente e sacrificial. Non fuxiu con Castelao, que o tiña escollido, apuntado, un rapaz moi noviño, para levar con el para Buenos Aires.
por pouco foi fusilado, pasou o calvario no campo de concentración, mas pior depois, e a saída, e conservou todas as conviccións. E traballou por elas mesmo no ostracismo en que o mundo domesticado en que ficou o sumido, lúcido do prezo que pagaba, tamén constio do valor do seu legado, que continúa a funcionar. A cátedra que hoxe inauguramos, esta parte é un pouco desabafo, intentamos colocar aquí os escorpions, que é unha balada de paz, mas producida por un grupo heavy e transformouse nun himno mundial, en fin. A cátedra na mesma lucidez vai tentar isto e a pesar do mundo atroz que temos en volta, mas con ilusión. Esta mañá a muller e as mulleres en que Son Martiño decíame que debería estar contento e que se ninguén entende ou se hai tanta discusión como algo objetivo como que está pasando con Israel e tal, e hai tantas pluralidades, entender que este caso e este asunto que de pequena escala comparado con iso se xa convincente, pois, non debería sorprendernos. Bon, algo central e paso que sei máis específico e me corresponde que queréis seguir tamén esta parte. Non vou abrir xa a página web, traemos isto para ela, se acaso deixen activar isto de aquí para que non estorbe. Podes entrar nela a partir do código QR que está nos convites e tamén nos buscadores. Obviamente o algo central desta cátedra ten que ser a investigación por imperativo da súa estrutura universitaria, con divulgación e promoción nacional, internacional, da obra, pensamento e valores en negrita deste señor, posto na fronteira en tempos democráticos. As persoas que hoxe practicamos o seu legado continuamos sendo estranxeirados ou simplemente ignorados nas pallas primitivas, que é o caso de Carballo, que cita tamén Elvira, e se recebemos algún espazo e ar fora de fronteiras, de vez en cuando somos suspeitos aquí dentro de que, en fin, de trair non sei o que, trair o galeguismo. Non. Esta cátedra é para abrir as bocas tamén na casa, a deixar a casa por dentro e para fora. Temos problemas, non é nada admirable, a vista do acontecido con o noso referente e grande constructor, que aínda é incomprensible, particularmente na casa, continúa causando receios, continúa sendo incomodante, e inclusive as que pretenderan apropiarse do legado galeguista que le sustentou. Pois practican o ostracismo que, cando exercen de mandachuvas, esta xente que se reclama continuadora de deforman, esconden e censuran. Carballo ainda incomoda por apontar o dedo á chaga central da nosa identidade, o entendimento do idioma, e non vou andar aquí con eufemismos, e niso vese fielmente no espello de Castelao. A primeira publicación desta cátedra estáse dando de graza e deu moito traballo, chegar a unha suma tan sintética con a axuda de Joel Gómez e Luis Rodríguez para dar o esencial. Ese librito como Carballo e a cátedra reclamando o legado de Castelao de modo elemental, e quero por de relevo ese presente. E vou glosar apenas unhas frases, está tamén aludido na página web. Carballo escreve que un galeguista indiferente ao propio idioma non é concebível en Castelao, e que a doutrina galeguista, iso xa todo o mundo defende, mas a doutrina galeguista é inseparável neste do conceito que sustenta acerca do galego. E que conceito ten Carballo, digo, Castelao acerca do galego? Ese é o cerne do programa básico, e aí está a coincidencia simples de Carballo, e tamén o problema. Só que don Ricardo levou con talento, honesto estudo e longa experiencia sangrada e misturada a profundidades nunca antes navegadas na Galiza este programa. Carballo está en Castelao, non é erro, está en Castelao, porque o Big Bang de Castelao, e non nos enganemos, se existe un ente que ainda se chame Galiza, un parlamento galego, sempre, non algunhas veces, Galiza, sempre e non algunhas veces chegaron a
é por obra e graza de vidas e personalidades como a don Ricardo que nos é un mapeamento persistente ou expandido. E cando a nosa materia cósmica característica, idioma, esfría, define e fenece, os censores do maior científico e cultor que os tempos viran, en coñecimento, estudo e ate entrañamento no máximo sacrificio, arboranse en pedir responsabilidades e que non lle conceden máis recursos para acabar de exterminar. Como é posible que se pretenda continuar a intoxicar ese inteligente? O señor reitor magnífico, en oración e eventos afíns ás cátedras, citou Castelao na aspiración da Universidade de Santiago se tornar cerebro da Galiza, consagrar en 2025 unha cátedra conmemorativa a un máximo constructor desta universidade da práctica e dos estudos do idioma propio. Non habería Otros Pedrallos, até Rosalías, non existiría todo isto sin Carballo Calero. E até da mesma Galiza sabe a reparación de anomalía, benvido sexa. E non se procedo, continúa a ser usado, inusitadamente usado. Por iso creo que é o de magnífico, seguro que van ficar un pouco están do lado correcto da historia, como todos os outros, de que creo que se tiveron algún desacato, en fin, tanto magnífico rector como magnífico decano de filosofía, magnífico vicerreitor de Ben achen os poderes estes que parecen acreditar nesta cátedra para que o que en esencia pode ser sin pretender blanqueamentos de unha figura xa icónica. Todos eles fiquen no mapa da nosa mellor historia reparadora de anomalías e até a resistencia marginalizada que levou Carballo Calero a unha ética simbólica de oportunidades perdidas se volte con esperanza para este xesto. Porque todas as maus son benvindas, creo. E vou facer un rápido alusón á estatua na página web de actividades e propostas desde esta cátedra. Obviamente será incumbencia da cátedra fomentar o estudo da obra de Carballo Calero, mas tamén da literatura galega en xeral, como el fixo en combinación con as súas orientacións, e potenciar o interese pola leitura e pola propia existencia do idioma e da literatura galega, que pasa tamén por ese problema da norma. Mas todo isto que está ótimo cando é palla tipificada para eventos inaugurativos non será tan formidable para moitos outros poderes, porque perpetuar a memoria do profesor, escritor e pensador, colaborando na divulgación da súa obra, promovendo o estudo da mesma na Galiza, Estado español, na lusofonía e no estranxeiro en xeral terá que vencer obstáculos ben maiores de institucións máis dotadas de recursos persoais e simpatías. E estou moi consciente disso. Queremos estudar a biblioteca e arquivo e legado bibliográfico Carballo instalados no Parlamento Galego, reunir e sempre que posible ampliar a biografía sobre o autor. Na página web onde pon Carballo Calero está embutido todo o que se foi producido para o ano 2020 na página Carballo Calero 2020, fabricado desde as bases, desde a Asociación Galega da Lingua, con consentimiento para colocar aí todos os escaneados de capas, unidades didácticas para traballo en sala de aula, produtos audiovisuais. Tamén o resultado desa campaña de 2010, as músicas que vamos ter a seguir, porque son das finalistas do segundo concurso, do segundo musicando Carballo Calero. Tamén está na página web e xa se la están correndo os prazos porque todo moi apertado, para alén de revitalizar, iso ainda non está presente, conferencias, ciclos e seminarios e cualquier outras manifestacións adecuadas a estes fins en vista, que vai ter parcerías con a Academia Galega da Lingua Portuguesa en novembro, esperamos. Para alén diso, iso non está anunciado, mas foi sugerido, establecense premios non só a pesquisa, xa están abertos aí os prazos para TFX, TCNs, tesis de doutoramento e monografías e libros publicados, mas tamén un premio de creación moito modesto, as tentativas de alianza con Ferrol, o señor vereador de Ferrol de Cultura, Pontefar, que está tamén nos honra con a súa presenza, tamén tiña en cuestión persoal resucitar o seu propio premio Carballo Calero, que levaba 9 anos morto, e tamén é un grande suceso, que unha grande noticia, unha grande alegría, que o está correndo o prazo, aproveito para a publicidade, que ao final deste mes ainda poden gañar 4.000 euros os narradores por 60 páxinas. Eu xa non podo ir outra vez
cabeza aí, mas teño aquí un amigo na sala que debería estar acabando o seu rascuño. E tamén, por suposto, ensayo e investigación. Nos vamos ter un premio híbrido de cualquier xénero, tamén de criazón, son 500 euros. Aspirábamos, mas tamén grazas a Portugal, agradece a presenza do máis alto e celebrado, badalado e Festival Literario de Correntes de Escrita do Pobo de Barcín, que me tratou justamente desde 20 anos como un fillo quase, se oigo o Silvio ya no Ribeiro, mas tamén as mudanzas en Portugal vai mudar despois de 20 anos o vereador Luis de Montino vai se aposentar e vai haber novidades, e pelo visto tamén por protocolos habría que asinar tamén un convenio. Bom, mas unha das ideas é internacionalizar a literatura galega e darlle presenza tamén nese festival e noutros. Bom, queremos que haber iniciativas de promoción local na xeografía vital do autor e particularmente no punto en que está sediada a cátedra, Santiago de Compostela. Temos un localciño, tamén está na página web, hai un vídeo en 3D na Facultade de Filoloxía. Queremos dar apoio a actividades e asociacións e organizacións culturais sen pudor. Eu creo que non sempre fomos democráticos, asumidamente de teorre integracionista, que é como se chama hoxe o galeguismo, que se lean a historia, os novos e os vellos, e a historia queremos promover tamén o asociacionismo que tiña que ver con os escritores, porque, formei parte da directiva, chamado, cando estaban outras forzas no poder da xunta da Asociación de Escritores en lingua galega. Se iso non funciona, como Carballo Calero sugeriu para a Academia Galega Lingua Portuguesa, tamén, segundo o seu discípulo directo Xulio Rodríguez, que tamén nos acompaña e nos honra aquí, cando algún recibimos o pedido de ingresar na portuguesa, na APE, eu consultei con o meu sensei, e dixo, don Carballo, don Ricardo, tiña dito que se non mostrouse inoperante porque pagar as cuotas sin poder participar en nada, nin nos premios que son para portugueses, pois non resolve. Temos que facer moito aínda na casa. E queremos tanto que este plural precario e de cortesía é consciente de que a tarefa resulta desbordante para o que lle resta de vida. Cabe apenas un programa inicial e se este país non necesita de Carballo, ao final tal vez porque xa estexa a ponto de deixar de haber país. Mas non será por falta desta tentativa. Creo que todas as forzas e todas as mãos son benvindas. Bom, neste esforzo estamos durante anos dispostos e vimos dando o noso tempo, o noso talento, sangrando nesta posición que creo que é o noso de servizo. Naquele primeiro Estatuto de Autonomía que Carballo redixiu con Luís Tobío en 1936, na súa historia da literatura galega, na súa inxente obra sobre idioma e como idioma, como criador, artista, sobre todo poeta, aquele artigo de 16 anos en El Correo de Ferrol, el pudor de ser poeta, 16 anos, sempre foi poeta, por todo, está o golpe de asa desta Galiza suicida. Tomemos ese impulso, aproveitemos o legado de Carballo, Big Bang, do Carballo Red Bull, non podemos darnos o luxo dun desperdicio de talento, dun legado de inteligencia natural tan elevado. Reitero os agradecimentos das autoridades académicas e políticas, o magnífico reitor, vicerreitor, en fin, tamén decano, non está a representación do Parlamento que tiña mostrado moito entusiasmo con Carballo Calero, e agradezo igualmente a presencia da familia do Ricardo, dos representantes do Consello de Ferrol, do de Santiago, vamos a empezar personalmente que é o de máis longe, do Festival das Correntes de Escrita, autoridades, outras, non estas, non disparen a pianista que vai en breve tocar e que é Ilia, por extenso, en que nisto se embarca, pois a outros dispararan bastante no autor da partitura. Somos os pacifistas que andan dando guerra, do poema de Don Ricardo, e para nós non existe a morte. Outro poema que en breve cantan Madalena Ramallo e outra versión despois MX. Ten a palabra ou entraba Madalena. Entraba Madalena, como falta o presidente, disculpe o protocolo de dar a palabra